Estamos á beira da autoestrada do Atlántico, entre Miño e Pontedeume, preto das mellores praias do litoral coruñés. Aquí estáse a construir unha macrourbanización nuns terreos que eran monte ata hai 2 anos. Van ser 1220 vivendas que ocuparán unha superficie de 26 hectáreas. Contará cun campo de golf de 18 buratos e un hotel de 5 estrelas. É esta aldea do futuro? Realmente teñen algo que ver estas urbanizacións coas vellas aldeas que están sendo abandonadas? Na vindeira media hora imos facer unha viaxe ao longo de 2000 anos de historia para intentar entender como se foi habitando este país que se chama Galicia. Estamos no castro de San Fins, ao norte de Portugal. Aquí vivía unha comunidade castrexa no ano 137 a.C. Vostedes estarán a preguntar que facemos en Portugal se o que queremos é contar a historia dos asentamentos en Galicia. A resposta tena o protagonista da nosa primeira historia. Este home pertence ao pobo dos Calaicoi ou Galaicos. Ven dar un aviso que sabe que pode cambiar o seu destino, o da súa familia e o do seu pobo. Todo o que levantaron os seus pode quedar arrasado pola forza dun inimigo do que só oiu falar, o exército romano. Na véspera da batalla, a este guerreiro preocúpalle, sobre todo, ter que sair a loitar a campo aberto. A sensación de seguridade que sentira durante anos déralle o emprazamento do seu castro fortificado naquel outeiro. Sempre fora bastante doado defenderse dos ataques dos veciños que lles querían roubar os alimentos e raptar as súas mulleres. O castro estaba próximo ás terras fértiles das que dependía a alimentación da familia. Moi preto del atoparan aquel mineral escuro co que, despois de fundilo, facían armas e ferramentas. O protagonista desta historia construíra a súa casa coa axuda da familia e dos veciños. Era, como as demais do poboado, de planta circular. Tiveran que carretar moita pedra para erguer os muros máis altos, de tal xeito que se puidese facer lume dentro dela sen queimarlle o teito vexetal. Así, podían quentarse e cociñar. O fume non era tan molesto e axudaba a conservar os alimentos que se penduraban do teito, fora do alcance dos animais. A casa castrexa tiña unha estructura moi semellante á que teñen as pallozas e que, coa evolución lóxica, perdurou durante máis de 2000 anos. Entón, se certos aspectos do xeito de vivir dos castrexos teñen chegado ata os nosos días e non foron eliminados polos romanos, é lóxico pensar que os romanos tiñan outro obxectivo moito máis importante que a mera conquista e romanización dos galaicos. A pregunta, polo tanto, é: por que viñeron os romanos ata o que eles mesmos chamarían a fin do mundo? O control da riqueza mineira do ferro e do ouro convertérase nun obxectivo político estratéxico pro poder de Roma. O valor destes minerais foi o que trouxo os romanos a Galicia. Para abrir novas rutas comerciais e acougar as tribos do noroeste peninsular, Roma enviou á fronte dun exército a Décimo Xuño Bruto, no ano 137 a.C. Bruto dirixiu os seus soldados desde o Texo cara ao norte e foi sometendo sen demasiada resistencia ás diferentes tribos e pobos ata que aquí, ao norte do Douro, os coñecidos como Calaicoi ou Galaicos xuntaron e organizaron unha multitude que se enfrontou ás lexións de Roma. Da dimensión e do resultado da batalla deu conta o historiador romano Paulo Orosio. Mentres tanto, Bruto, na Hispania ulterior, derrotou a 60.000 galegos que viñan para auxiliar aos lusitanos nunha batalla cruel e difícil, a pesar de que os rodearan por sorpresa. Nesta batalla morreron 50.000 galaicos, prenderon 6.000 e moi poucos puideron escapar. A bravura coa que loitaron os galaicos fixo que os romanos lle chamaran Galicia a todo o territorio que lles quedaba por conquistar ao norte do Douro. Ben, sabemos xa que para os romanos o territorio que denominarían Galicia ía desde o norte de Portugal, onde estamos nós agora, ata Fisterra e o Cantábrico, e que incluía parte do que hoxe é Castela e León e Asturias. Sabemos tamén que viñeron atraídos polo ouro e polo ferro. Pero Que foi do noso guerreiro naquela batalla que nos deu o nome aos galegos? O protagonista da nosa historia loitou con singular valor naquela batalla épica. El foi un dos que sobreviviu, pero fixérono prisioneiro e tivo que acompañar o exército romano no seu avance cara ao norte. Naquela penosa viaxe, viu como os soldados romanos se negaban a cruzar o río Limia por medo a perder a memoria. Tivo que ser o propio Xuño Bruto que no atravesase primeiro e, para demostrar que non se esquecera, foi chamando polo seu nome a cada un dos seus lexionarios. O noso heroe tampouco perdeu a memoria ao cruzar o Limia, pero xa nunca volveu recuperar a liberdade. Tivo que traballar o resto dos seus días como escravo nunha mina de ouro nun lugar a varios días de camiño, máis ao norte, onde a terra era de color vermella. Estamos no Bierzo, nas Médulas, declaradas pola UNESCO Patrimonio da Humanidade. Estas minas son o vestixio máis impresionante da enxeñería mineira que os romanos deixaron na Galaecia. Daqui, da conca do Sil, partían para Roma, segundo Plinio, 20.000 libras de ouro ao ano. A pesar da derrota fronte ás lexións de Xuño Bruto, a resistencia dos galaicos aínda durou máis dun século e obrigou a Roma a enviar a Xulio César a Galicia no ano 60 a.C. A derrota definitiva dos galaicos produciuse na batalla do Monte Medulio, 34 anos máis tarde, no ano 26 a.C. Os romanos, seguindo un plan de ataque deseñado polo emperador Augusto, rodearon cun foxo os galaicos e estes, ao vérense abocados á derrota, optaron polo suicidio. Despois, xa coa Galaecia romanizada, os galaicos seguiron vivindo en castros outros 5 séculos máis. Daquela, poderíase pensar que os castros eran uns asentamentos tan cativos que nin estorbaron a romanización de Galicia. Pois ni moito menos. A dimensión dos castros era moi variable e ía dende os 400 metros cadrados do de Seixas, máis ou menos a décima parte deste terreo de xogo, ata os 200.000 do de Montemosiño, en Portugal, onde caberían uns 20 estadios como este. Unha das ideas erróneas que adoitamos asociar cos castros é que os castrexos vivían únicamente no monte, pero non é así. Hai castros costeiros como o de Baroña, Santa Tegra ou as Cíes, o cal demostraría que os castrexos dominaban as técnicas de navegación. Aínda que non existen datos fundados sobre os habitantes de cada comunidade castrexa, cabe pensar que a densidade de poboación debía ser alta, xa que están localizados máis de 3.000 castros en Galicia e no norte de Portugal. Na Galaecia, Augusto fundou tres cidades principais unidas por vías, as que hoxe son Braga, Astorga e Lugo. Lucus Augusti foi a cidade romana galega por excelencia. Augusto fundou Lugo no ano 14 a.C., pero estas murallas construíronse 3 séculos despois, supónse que para facerlle fronte ás invasións bárbaras. Pero Lugo foi unha excepción porque, tralo abandono dos castros, a aldea converteuse na forma básica de habitar o territorio. A esa sociedade máis ou menos romanizada chegou no século III o cristianismo da man do propio Imperio Romano. Máis tarde, no 410, asentáronse en Galicia uns 30.000 suevos que conseguiron crear aquí un reino. Estas tumbas do mosteiro de San Pedro de Rochas pertencen á época sueva. Os suevos votaron en Galicia preto de 175 anos, que tampouco é tanto cando estamos a repasar unha historia que abrangue máis de 2000. Sen embargo, os suevos deixaron unha herdanza que para os galegos sempre tivo un valor moi importante, a parroquia. Durante o reinado de Teodomiro, no 572, aprobouse en Braga o parroquial suevo, que dividiu Galicia en dióceses equivalentes ás ses episcopais de hoxe. Estamos en Seceda do Caurel, unha aldea que pola súa estructura cabe pensar que xa existía na Idade Media. Durante séculos, a aldea constituiu o principal núcleo de poboación. Por que tivo tanto éxito este tipo de asentamento fronte ás supostas vantaxes da cidade? Estes emprazamentos ubicábanse en lugares onde era posible vivir do cultivo da terra e dos recursos do medio natural. Por iso, aínda hoxe, a aldea é a entidade de poboación máis común en Galicia. Na nosa próxima historia imos dar un chimpo no tempo para situarnos no ano 1250. Xa vimos que desde que os galegos abandonaron os castros foronse agrupando en pequenos núcleos, nas aldeas. O caso é que xa había tempo que deran en comerciar co excedente agrario e nos lugares onde se celebraban os mercados foron levantándose as principais cidades galegas, como esta de Pontevedra. Nelas vivían comerciantes, mestres artesáns e aprendices. Do comercio, de mestres e de aprendices ímoslles falar nesta historia. Este é Xan de Mosteiro, veciño dunha aldea do Val do Umia. Está acabando de cargar no seu carro un bocoi de viño para levalo a vender a Pontevedra. Tivo a fortuna de lograr unha boa colleita, pero hoxe non vai ir só á cidade. Vaino acompañar o seu fillo máis vello, Paio. Aínda é case un neno e sempre lle fixo ilusión que o seu pai o levase á feira, pero na súa cara non se adiviña ningunha alegría. Na casa, todos saben que á noite Paio non vai volver. Despois de faláreno, os pais decidiron que é mellor que vaia á cidade para aprender un oficio. A situación económica favorable que experimentou Galicia nos séculos XII e XIII provocou un aumento na produción agrícola e na poboación. Empezouse a comerciar cos produtos do campo a través do Camiño de Santiago e por vía marítima, principalmente desde o porto que había aquí, en Pontevedra. O centro histórico das principais cidades galegas actuais pouco mudou na súa configuración urbana desde aquela cidade medieval na que vivían comerciantes e artesáns. Pero volvamos ao século XIII para saber que foi de Xan de Mosteiro e do seu fillo. Atraídos uns polos outros, aquí véñense asentando desde hai anos artesáns, comerciantes e traballadores procedentes das aldeas da contorna. A maioría dos produtos está destinada ao mercado interno, pero tamén hai outros, como o viño que acaba de vender Xan de Mosteiro, que van ser embarcados cara a Europa Atlántica, no caso do viño, para Inglaterra. Consciente da importancia do comercio do viño, o goberno municipal da cidade ditou diversas ordenanzas proteccionistas do cultivo da vide e do comercio do viño. Despois de vender o viño, Xan de Mosteiro atopou un mestre carpinteiro interesado en coller a Paio como aprendiz. O mestre deulle conta das condicións do contrato de aprendizaxe pola que se rexía o gremio. Como garantía de que o rapaz ia cumprir ben coas súas obrigas, o pai tiña que deixar como fianza unha cantidade de cartos que case dobraba o que lle deran polo viño que vendera antes. O aprendiz quedaba baixo a dependencia do mestre por un tempo aproximado de 2 anos e medio. Nese intervalo, o aprendiz tiña que servir ao mestre como a un criado serve a un señor, obedecendo fielmente en todo o que lle mandase e nunca podía ausentarse do taller sen permiso. O contrato obrigaba ao mestre a ensinarlle o oficio ao rapaz, a alimentalo e a vestilo e a darlle instrumentos de traballo así que concluíse o período de formación. Na práctica, pasaba moito máis tempo desde que o rapaz aprendía o oficio ata que quedaba libre da tutela do mestre e da obriga de traballar para el. Cando ese momento chegase, Paio podería ser contratado como oficial a cambio dun soldiño. Co paso do tempo, se era capaz de realizar unha obra mestra, o gremio de carpinteiros nomearía o mestre e podería establecerse pola súa conta. Non deixa de ser curiosa a semellanza que hai entre a dureza de aprender un oficio na Idade Media e certa forma de contratos en prácticas que hai hoxe en día. Do mesmo modo que certa forma de contratación perdurou ata hoxe, nomes como a caldeirería ou a ferrería aínda identifican rúas e prazas das cidades galegas que fan referencia a oficios e gremios agrupados nestes espazos. A silueta e a ordenación daquelas cidades énos moi familiar. Case todas estaban protexidas por unha muralla con varias portas e as torres das igrexas xa sobresaían por enriba dos tellados das casas. Ben, xa sabemos que os castros, ou a esencia deles, chegou ata os nosos días a través das pallozas, que temos parroquias polos suevos, e que as cidades naceron na Idade Media. Que nos queda da cidade medieval? Sei que aínda nos queda algo. Se hai algunha cousa que caracteriza as cidades medievais son as murallas. Ourense era a única cidade galega medieval que non tiña murallas, pero sí tiña portas. E a pregunta é, por que eran tan importantes as portas? As portas facilitaban o control exercido polos fieles, unha especie de recadadores que se encargaban de cobrar as alcabalas, uns impostos que se pagaban por todo o que se compraba ou se vendía na cidade. Ademais de servir para defenderse dun eventual perigo, as portas e as murallas delimitaban un espazo xurisdiccional, é dicir, que cada cidade tiña unhas leis propias plasmadas nunhas cartas forais outorgadas polos reis, que regulamentaban aspectos da vida social e económica. Nelas, entre outras cousas, indicábase que se podía vender e cando. Ademais, estas cartas forais fixaban as normas de convivencia entre os veciños. Xa vimos que na cidade medieval as casas eran moi semellantes, de quitado as dos fidalgos, as dos membros destacados do clero e as dos comerciantes ricos. Pero os edificios máis sobresaíntes eran os pazos fortaleza dos bispos e dos condes, e sobre todo as catedrais, igualmente dotadas de torres defensivas. Nas prazas vendíanse a diario os produtos necesarios para o consumo dos cidadáns. As hortas chegaban ata as murallas das cidades e ás veces ata estaban dentro delas. Case como agora. As cidades medievais galegas evolucionaron conforme o ritmo da economía e nutríronse dunha forte inmigración rural. Así, medraron e albergaron unha clase social nova, a burguesía urbana. Cada vez máis poderosos económicamente, os burgueses aspiraban tamén a posuír o poder político, pero nesa pretensión chocaron durante séculos co poder dos señores e da Igrexa. A vista está quen gañou a batalla, pero este é o final da nosa historia. Son as nosas cidades unha mera recreación da cidade medieval? Para termos unha resposta a esta pregunta, imos viaxar ata o século XVIII. De súpeto o mar serenouse e o mareo quitóuseme de golpe. Erguinme e mirei ao redor. Estábamos nunha das paisaxes máis raras que se poidan imaxinar. Era un pasadizo longo e estreito, dominado desde ambas as dúas beiras por dúas ameazadoras barreiras de rochas negras. A fendedura natural na liña de costa era tan regular e tan recta que non parecía obra do azar, senón feita a propósito. As augas sombrías e mansas eran dunha inmensa profundidade. O paso tería unha milla de longo e estaba á entrada dun ancho fontedoiro que tiña no outro extremo a cidade de Ferrol. Esta descripción que fai da entrada da ría de Ferrol o viaxeiro inglés George Borrow no ano 1836 explica en parte a decisión que tomara 100 anos antes o intendente xeral da Mariña de Felipe V, José Patiño. El ordenara construir no lugar da Graña o arsenal e real estaleiro. Pero ese estaleiro logo quedou pequeno e houbo que construir 25 anos máis tarde outro moito máis grande. E para albergar as familias dos obreiros e dos mandos, deseñouse e levantouse a única cidade galega de nova planta, Ferrol. Cosme Álvarez, xefe de escuadra, e o enxeñeiro militar Petit de la Croix agardan a chegada dun bote de remos. A bordo ven o coordinador das reais obras dos arsenais do reino, Jorge Juan Santacilia. É un prestixioso mariño, científico e matemático que acaba de volver de Inglaterra, onde botou 2 anos en misión secreta. Alí estudou os sistemas de construción naval da Armada inglesa, fixo planos dos mellores arsenais da illa e recrutou expertos nas artes do mar. Chega a Ferrol enviado polo Marqués de Ensenada, secretario de Mariña de Fernando VI, co propósito de crear alí a base naval máis grande de Europa. O xefe de escuadra, Cosme Álvarez, xa coñecía a intención real de construir en Ferrol a base que debía nutrir a Armada Española de navíos e armas. Cando chegou Jorge Juan a Ferrol, acompañado por constructores de buques ingleses, as obras do estaleiro novo xa principiaran en Esteiro, pero o proxecto orixinal do arsenal foi totalmente revisado e modificado baixo a súa dirección. A proposta mereceu o beneplácito real e coa maior celeridade dispuxéronse as medidas necesarias para acometer a construcción do arsenal. Décadas despois do seu inicio, o arsenal e o estaleiro estaban funcionando. As enormes instalacións militares requerían unha gran cantidade de man de obra e de persoal para atendelas. Os planos de construción militar ían acompañados dun proxecto civil para construir unha cidade nova. Será finalmente o enxeñeiro Sánchez Bor quen deseñe e execute o novo Ferrol, o que hoxe sería o barrio da Magdalena, xustamente onde estamos nós agora. Deseñáronse seis rúas lonxitudinais e nove transversais que formaban nas súas interseccións, onde se xuntaban, rectángulos da mesma superficie. Dúas prazas, as que hoxe se chaman de Armas e a de Amboaxe, déronlle a configuración definitiva a aquela cidade na que no 1770 xa vivían 25.000 persoas. O trazado de Ferrol supuxo a introdución en Galicia dun modelo de cidade nova, deseñada con criterios racionalistas. Fronte ás cidades de orixe medieval, de rúas estreitas e tortuosas, con pouca luz, a nova cidade ferrolá está deseñada para que o sol poida dar nas súas rúas e prazas. Xa vimos que non todo rematou coa cidade medieval. Os arquitectos e enxeñeiros do século XVIII intentaron darlles ás cidades a mesma luz do pensamento e deseñalas cuns criterios lóxicos e funcionais. Entón, por que as cidades son hoxe o caos que son? A resposta, na última historia de hoxe. Vigo xa existía na Idade Media. Esta cidade é froito do seu carácter industrial e portuario. Pero a historia de Vigo poido ser moi diferente se os soños dun home desen ido máis aló dos planos que debuxou hai 75 anos por encargo do Concello. O 6 de decembro do 1932, o Concello de Vigo encargoulle o plano de ordenación da cidade ao arquitecto pontevedrés Antonio Palacios, que daquela era un dos máis recoñecidos de España. Deseñara o Palacio de Comunicacións e o Círculo de Belas Artes de Madrid, ademais do Teatro García Barbón de Vigo, entre outros edificios. Vigo era a principios do século XX unha urbe en plena expansión demográfica debido ao seu dinamismo económico, en gran parte movido pola actividade do seu gran porto. Os estaleiros, o tránsito marítimo, sobre todo o migratorio cara a América, e a industria conserveira fixeron de Vigo o principal polo de atracción da poboación rural galega. Os campesiños que chegaban á cidade convertíanse en obreiros da industria viguesa e ían vivir aos barrios da periferia, as Travesas, Teis, o Calvario e Bouzas. Estes barrios estaban unidos por tranvía co centro urbano. Nese centro A burguesía emerxente, os comerciantes e os industriais construíran edificios ostentosos de estética modernista nas rúas do Príncipe e de Urzaiz para exhibir o seu poder social. Ese era o Vigo que quixo cambiar Antonio Palacios desde o seu universo racionalista. Concebiu un proxecto integral de cidade vangardista e ambicioso que transformaría Vigo e a súa comarca. No proxecto que deseñou Palacios, a cidade quedaba dividida en zonas, cunha función diferente cada unha delas. O núcleo histórico estaría atravesado por unha vía principal que se chamaría Rúa de Galicia e que subiría desde a estación marítima ata o Monte do Castro, onde se situaría o Pazo Rexional. Nel estarían o Concello, os xulgados, a biblioteca e os consulados. Pero a idea de Antonio Palacios era radical demais. En contra dela levantáronse as principais forzas da cidade, a Cámara de Propiedade, o Colexio de Arquitectos e moitos empresarios. Finalmente, o proxecto quedou anulado no 1939. Pra ben ou pra mal, o plano de Palacios fracasou e Vigo medrou dun xeito menos planificado ata converterse na gran cidade que é hoxe. Iso sí, tamén cos problemas que teñen as grandes cidades. Tería Vigo menos problemas se o plano de Palacios se aplicase? Iso nunca o saberemos. Neste primeiro capítulo de Historias de Galicia, quixémoslles contar como os galegos foron habitando o territorio desde o Castro ata a cidade moderna. Pero se algunha forma de asentamento é propia de Galicia e conformadora do noso ser colectivo, ese é a aldea. Máis de 1000 aldeas xa quedaron deshabitadas en Galicia segundo o Instituto Galego de Estatística, e outros 8000 núcleos rurais están a piques de desaparecer. Con elas van esmorecer formas seculares de entender e de atender a vida. Perdemos un patrimonio etnográfico, paisaxístico e cultural que nos levou séculos crear. Para un labrego, a terra que queda a monte é unha terra inculta. Para as leis do mercado global, a aldea non é máis ca un atranco que só produce custos e ningún beneficio, e por iso ten que desaparecer. Mentres o interior de Galicia está quedando deshabitado, a franxa litoral está sufrindo unha forte presión urbanística e especulativa. Ademais, cidades como Vigo ou esta da Coruña encabezan xa grandes áreas metropolitanas nas que os núcleos de poboación e os concellos constitúen un continuum no que os límites administrativos perden o seu significado. As necesidades de servizos son comúns para os habitantes destas áreas metropolitanas e, polo tanto, é lóxico pensar que as respostas aos seus problemas tamén deben ser comúns. Pero esa historia aínda hai que ver como remata para poder contala. A Consellería de Cultura e Deporte, a Consellería de Educación e Ordenación Universitaria, a Secretaría Xeral de Política Lingüística e a Secretaría Xeral de Emigración ofrecéronlles esta serie.